Que tal, como están? Benvidos. A actualidade deste martes está marcada polo malestar no goberno local polo que consideran unha falta de respeto por parte do Ministerio de Fomento e que mañá van presentar na Cidade da Cultura o proxecto da Intermodal sen que Compostela Aberta recibirá formalmente unha invitación. Ademais, a negativa de Ames a ubicar a depuradora no lugar do Souto tamén está a traer moitos quebradeiros de cabeza ao Concello. Está previsto que o Ministerio de Fomento presente mañá na Cidade da Cultura o proxecto da Estación Intermodal, un proxecto que foi negociado a tres bandas, entre o Goberno Central, a Xunta e o propio Concello. O alcalde mostrouse sorprendido e tamén mostrouse un malestar porque unha parte implicada como o Executivo local non recibirá unha invitación para asistir a este acto. A xente pasamos polas institucións, pero as institucións quedan. Entón, as relacións institucionais hai que coidalas. E cando algunha vez hai este tipo de prácticas, eu creo que torpes, a mí me sorprende vindo dun ministro que foi o presidente da Federación Española de Municipios e Provincias e debe saber ter un respeto ao municipalismo, quero pensar eu, despois de todos estes anos, pois non é unha cuestión en clave personal, nin de que o alcalde este enfadado, ou que Jorge Duarte, como persoa que tamén traballou no proceso, estemos molestos, sino de respeto á cidade. Aínda así, Noriega non ten moi claro que é o que vai presentar o Ministerio mañá con respecto a esta infraestructura tan importante para Santiago que unirá as estacións de tren e autobuses. Eu non sei que se vai a presentar mañá. Se o proxecto acaba o contrato de asinarse, hai traballos previos técnicos, que se vai a presentar un vídeo. Pregunto. Un pouco tamén para non xerar falsas expectativas e traballar ca seriedade que viñamos traballando estes 2 anos e de maneira demorada. Por outro lado, o Concello de Ames vende a anunciar que se oporá legalmente contra a ubicación da depuradora no lugar do Souto, o que dificulta o avance do proxecto. De momento, Compostela Aberta non ten unha posición fixada ante as complicacións que volven a aparecer arredor da construción da EDAR. Durante estas semanas non estivemos quietos, hubo varios encontros, tanto formales como informales, co alcalde de Ames, hubo encontros con os portavoces municipales, mantense contactos con diferentes sectores, mantívose tamén un contacto coa propia COES, e pecharemos a reflexión colectiva ao longo desta semana, e a semana que ven pois fixaremos un pouco a nosa posición, non? Hai que recordar que a antiga opción na Silvouta foi tumbada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ante as denuncias dunha plataforma veciñal. Outra opción que se baralla é reformar a actual instalación. E pola súa parte o Grupo Socialista está preocupado polo nivel de cumprimento da Lei de Transparencia do noso Concello despois de coñecer un estudo realizado pola Universidade Rei Juan Carlos e que Santiago neste sentido ocupa o posto 114 nun ranking de 141 cidades españolas. O Grupo Municipal Socialista vai preguntar ao Goberno local sobre medidas correctoras para que a nosa cidade deixe de ocupar un dos últimos postos no ranking de aplicación da Lei de Transparencia e que Santiago figura no posto 114 na lista de 141 cidades españolas de máis de 50.000 habitantes no que a aplicación de transparencia se refire, segundo un estudo realizado pola Universidade Rei Juan Carlos. Agás Ferrol, o noso é o Concello galego que se atopa peor situado. Así as cousas, o PSOE quere saber cales son os requisitos que non se están a cumprir, aínda que non é a primeira vez que falan de falta de transparencia por parte do goberno local. Por lo tanto, nos imos facer unha pregunta escrita ao goberno no sentido de cales son os diferentes elementos, os diferentes criterios por los que estamos nesta situación tan abaixo no que é a aplicación da Lei de Transparencia. Hai cuestións nas que, pois, por exemplo, se tarda sempre en poñer na páxina web o tema dos contratos menores. Eu lembro perfectamente que presentamos unha moción no pleno para seguir e aplicar as recomendacións do Consello da Unión Europea para reducir a discrecionalidade nos contratos menores, foi rexeitada. Mais cousas, hai 3 anos nacía o proxecto Mentoring USC co obxectivo de poñer en contacto a alumnos de máster e de último curso de grao con profesionais de empresas. Hoxe inaugurouse unha nova edición deste programa.
O reitor Juan Viaño foi o encargado de presidir esta mañá a inauguración dunha nova edición do programa Mentoring USC, nun acto no Hostal dos Reis Católicos. Ali estiveron os 106 mentores e mentoras e 80 estudantes que nos vindeiros 4 meses participarán no proxecto que conta co apoio do Consello Social da USC e de Obra Social La Caixa. Trátase dunha iniciativa pioneira na Universidade Pública Española que pretende poñer en contacto a alumnos de máster e de últimos cursos de grao con profesionais de empresas co fin de que lles presten orientación e apoio na busca de emprego e no desenvolvemento do seu proxecto profesional. Polo de agora beneficiáronse desta experiencia máis de 300 estudantes. En clave deportiva, hai quen non se esquece da súa cidade e da súa afección por estas datas de Nadal. Falamos de Vero Boquete, que unha vez máis, a finais de mes, pon en marcha o seu campus de fútbol, que vai pola 7ª edición. A xogadora compostelá, actualmente nas filas do Paris Saint-Germain, quere seguir conservando a súa filosofía de educar en valores a través do deporte. Non falla a súa cita e un ano máis por estas datas a xogadora internacional Vero Boquete pon en marcha o seu campus de fútbol na súa cidade. Celebrarase os días 27, 28 e 29 de decembro e as inscricións están abertas ata mañá ou ata que se completen as prazas, arredor dunhas 100, tendo en conta anos anteriores. A futbolista compostelá está moi satisfeita coa evolución do campus nas outras 6 edicións. No campo da igualdade é no que máis avanzamos porque recordo a primeira edición onde tiñamos prácticamente un 30% de participación feminina. O ano pasado sobrepasamos os 60, prácticamente os 70, co cal iso quere decir que cada vez máis rapazas anímanse a practicar o fútbol, que tamén os rapaces ven algo como totalmente normal. Esa normalización penso que é o que nos vai axudar de cara aos próximos anos para que cando falemos de fútbol pois non teñamos que decir fútbol feminino, fútbol masculino. E que este campus naceu coa filosofía de educar en valores e promocionar a igualdade no deporte. Non axudará seguramente a facer deportistas ou futbolistas profesionais, porque tampouco é o noso obxectivo, sino é formar os rapaces e as rapazas en valores, transmitir todo o que a min personalmente o deporte me transmite durante todos estes anos que o practico. Intentarei estar o máis preto posible a todos eles, porque é unha das cousas que eles tamén máis aprecian e que a min tamén máis me chega. Os prezos oscilan entre os 95 euros e os 220 e inclúen equipación. Como sempre, durante o campus non faltarán as visitas especiais e outro tipo de actividades, ademais do fútbol. E traémosles agora un evento para que apunten entre todos os que se celebran nestas datas de Nadal. Trátase do Festival Festiclown, que organiza Payasos en Rebeldía a favor de Palestina. Poderán desfrutar de actuacións circenses, de clown ou de maxia. O xoves 28 deste mes de decembro celebrase no Teatro Principal a Gala Solidaria Festiclown Palestina, na que se poderá desfrutar de actuacións de circo, maxia ou risoterapia. O festival estará conducido por Isabel Risco e contará coa participación de varios grupos e artistas como Circo Chosco, Píscore, Dani García ou Jano Costas. Trátase dunha gala de humor solidario organizada polo colectivo Payasos en Rebeldía a favor de Palestina. Payasos en Rebeldía, efectivamente, é unha rede internacional de artistas e de grupos artísticos que promoven a solidaridade e a risa como motor para o cambio social. Payasos en Rebeldía naceu nesta cidade e penso que levamos moito tempo sin facer un evento, por lo tanto, eu estou moi contento desta gala, de poder facer esta gala de Nadal, unha gala familiar de circo, maxia, clown, música, en favor de un mundo onde caiban todos os mundos. A entrada solidaria custa 5 euros e tamén se poden facer aportacións a través dun ingreso sen asistir á gala. Los tesoros de la Catedral de Santiago, ese é o título da obra que vende presentar Ramón Izquierdo e que supón un dos estudos máis completos sobre as coleccións artísticas que conforman o patrimonio cultural da nosa basílica.
A partir da súa tese doctoral, Ramón Izquierdo publica Los tesoros de la Catedral de Santiago, un libro que ten como eixo central as coleccións artísticas que integran o patrimonio cultural da Basílica Compostela. O autor estivo acompañado na súa presentación por numerosos persoeiros como o alcalde, o presidente da Fundación Catedral ou a xerente do consorcio. Segundo explicou, nesta obra de 500 páxinas e 250 fichas catalográficas, recolle pezas de distintas épocas e realizadas en diversos soportes. A publicación supón toda unha ferramenta de consulta sobre calquera estudo relacionado coa arte na catedral. E seguimos en clave cultural, neste caso, para que tomen nota, como sempre, de algunhas propostas para o seu tempo de lecer. Vexan a nosa axenda. É momento, como sempre, para saber como teremos o tempo nos vindeiros días. A información recollémola de Meteo Galicia. O mércores en Santiago agardamos unha xornada de ceo pouco anubrado ou despexado con néboas matinais en moitos puntos do interior. As temperaturas mínimas sufrirán un moderado descenso e as máximas quedarán sen cambios significativos. Os ventos serán frouxos de dirección variable. Os xoves os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados en xeral. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios significativos, mentres que as máximas ascenderán lixeiramente. O vento soprará moi frouxo de dirección variable. No venres os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados con algún intervalo de nubes altas. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e o vento soprará frouxo de compoñente norte. O mércores en Santiago teremos ceos despexados e soleados, as temperaturas irán dos 3 aos 14 graus e os ventos soprarán de dirección variable. No xoves agardamos de novo ceos despexados e temperaturas que continuarán nos mesmos valores. Os ventos estarán en calma. Para venres haberá algunhas nubes altas pola mañá e ceos despexados pola tarde. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán do nordés. E isto é todo neste repaso desta xornada de martes en Santiago. A continuación, seguimos co preguntoiro, neste caso, para entrevistar o presidente do Consello Regulador das Indicacións Xeográficas de Aguardentes e Licores de Galicia. Volvemos agora, graciñas por acompañarnos.